o 17 de maio ven o día Peque Básquet. O gran parque de atraccións para nenos de 5 a 8 anos espérate no pabillón Bergantiños de Carballo con hinchables, xogos populares, circuito de cars a pedais e actividades infantís durante todo o día. E todo de forma gratuita. Dillos teus pais! Organiza a Escola Básquet Siria. Colaboran Concello de Carballo, Deputación da Coruña e Fegaba. O 17 de maio, Día do Peque Básquet en Carballo.